céndese este acto Día da Paz. Acto que comenzamos recordando o porqué do mesmo. O Día Escolar da Paz e a non violencia celébrase todos os anos o 30 de xaneiro desde o ano 1964. Pero este ano a celebración ten lugar o 29 de xaneiro, xa que o 30 sábado non estamos no centro. O motivo de que se celebre o 30 de xaneiro é que nesta data conmemórase a morte de Mahatma Gandhi, líder nacional e espiritual da India, asesinado a tiros en 1948 por un integrista hindú. Esta celebración é unha oportunidade máis para contribuir a que os centros educativos se conviertan en instrumentos de paz e entendemento entre persoas de distinta formación, raza, cultura ou religión. Nesta data, lembrase a necesidade da educación para a tolerancia, a solidaridade, o respeto dos dereitos humanos, a non violencia e a paz. Non podemos esquecernos de que é na nosa escola onde se comeza a educar para a vida, permitindo que se desenrolen as capacidades e competencias necesarias para unha participación social activa. Tamén temos que ser conscientes de que a paz non é só conmemorar un día, senón un obxectivo por todo o ano. A partir deste momento, unha representación das aulas lerá as frases mencionadas dos traballos que fixeron para participar neste acto. Non hai paz sin amor, sin amistad, sin tolerancia, sin perdón. Todos somos hermanos. La paz y armonía reinarán en este día, porque el Día de la Paz es muy especial. Juan, para ti que é a paz? Para min é que non haya guerras ni violencia. Pero eses son os tópicos que sempre din os maiores, e son os que fan as guerras. Bueno, vou pensar. Eu sinto-me ben xogando a fútbol cos meus amigos. Eu sinto-me ben cando pido perdón. Eu sinto-me ben cando vou entrenar atletismo con meus amigos, estamos todos felices. Eu sinto-me ben cando non busco conflito. Eu sinto-me ben cando paseo sol. Eu sinto-me ben cando xogo ao fútbol. Eu sinto-me ben cando fago balé. Eu sinto-me ben cando estou coas miñas cabras e coa miña becerra. Eu sinto-me ben cando vou entrenar atletismo cos meus amigos. Ti podes facer que todos os días sexan o Día da Paz. Axuda. Comparte. Perdoa. Amo. Carta. Ser bo amigo e tratar ben a todo o mundo. A paz é por compartir, non pelexar por celular. Respeitar aos demais. Hai que saber perdoar porque se facemos o ben, Ollo por ollo, todos acabaremos cegos. Os nenos e as nenas de primeiro de primaria queremos que non haxa guerras para estar contentos, felices e alegres. Axudamos e cuidamos os demais, damos paz e compartimos amigos. E que a paz é o camiño para un mundo mellor. Mais a paz é respeto, é axuda sincera, e traballo en conxunto, e colaboración. Se crees que un insulto fai máis dano que unha puñada, se entendes que o respeto é a arma do futuro, se escoitas e perdoas, se crees que a amizade é fonte de riqueza, se compartes cos demais as túas alegrías e as túas tristezas, se fala un compañeiro e lle prestas atención, se diante dun mal xesto regalas boa cara, estaremos dicindo en silencio ben alto, non queremos violencia, preferimos o amor. E coas mans ben unidas, sexan negras ou brancas, seguro que de todas
todas e todos conseguiremos facer un mundo mellor. Cuanto máis usamos en tiempo de paz, Menos sangramos en tiempo de guerra.